Hoxe, venres, 17 de decembro, nos convoca a Secretaría Xeral de Igualdade da Consellería de Emprego e Igualdade a este cuarto encontro de emprendedoras do programa EMEGA. O programa de axudas EMEGA da Secretaría Xeral de Igualdade ten como finalidade promover o espírito emprendedor e a actividade empresarial das mulleres. Este programa ven desenvolvéndose con moito éxito co obxectivo de dar apoio económico ao emprendemento feminino e a consolidación de proxectos empresariais liderados por mulleres como medio axeitado para a súa promoción, participación e progresión no mercado laboral. Neste cuarto encontro de emprendedoras do programa EMEGA reunimos a varias edicións de mulleres que emprenderon en moi diferentes sectores, creando tecido empresarial galego, inspirando a outras mulleres e liderando empresas que se están consolidando no tempo. Ten especial interese a Xunta de Galicia en que as axudas das que fostedes beneficiarias afiancen as vosas iniciativas empresariais, eliminando riscos de mortaldade empresarial nas primeiras fases do inicio ou a reactivación das vosas empresas. Esta actuación está cofinanciada con fondos REACT-UE no marco do Programa Operativo Fondo Social Europeo Galicia 2014-2020 como parte da resposta da Unión á pandemia da COVID. Colaboramos neste proceso de acompañamento e información á Universidade de Santiago de Compostela, unha universidade con unha longa traxectoria de apoio ao emprendemento. Permítame ás autoridades saudar primeiro as mulleres beneficiaras das axudas do programa EMEGA, que nos acompañan tanto presencial como virtualmente, e que estas podan poñerlle cara en nome ás persoas da Secretaría Xeral de Igualdade que están detrás dos vosos expedientes resolvendo todas as vosas dúbidas para unha correcta presentación da documentación que require o cobro e a consolidación das axudas. Dou paso ás autoridades que hoxe nos acompañan e o noso agradecemento por ter interese en coñecer a realidade de moitas empresas galegas hoxe representadas por mulleres dispersas por toda Galicia e que, gracias a estas axudas moi repartidas, van poder sacar adiante os seus proxectos empresariais que moitas veces tamén son proxectos vitais. Ten a palabra don Antonio López Díaz, reitor da Universidade de Santiago de Compostela. Moi bo día a todas, un placer dar un ano máis a encontro como este de mulleres emprendedoras e en este programa que pon en marcha a Xunta de Galicia a través da Consellería e que quer contar coa colaboración da Universidade de Compostela. Para nós, como universidade, é unha enorme satisfacción poder colaborar en un proxecto desta natureza, poñendo ao seu dispor pois o traballo que se leva feito tamén no ámbito universitario a prol do emprendemento feminino. Un saúdo especial para a conselleira e para todas vostedes, tanto as que están aquí na sala como as que nos están a seguir a través da retransmisión en streaming desta xornada. Me parece que o tema do emprendemento non é ningún secreto, é unha vía importante para xerar riqueza, para abrir oportunidades, para trasladar pois o que son ideas, o que son xérmolo de cousas que se poden facer e facelas agromar con espírito empresarial. Pa digo, xerar riqueza, xerar emprego e facer pois máis grande o país. Cando ese se fai desde unha óptica femenina, dunha óptica de muller, pois eso ten moito máis valor, porque, aínda que tenen pasado tantos séculos, pois todavía hai dificultades especiais e tamén hai perspectiva de xénero e brecha de xénero no emprendemento. Dende a universidade, pois apostamos tamén polo emprendemento, pois quizás máis vinculado, lóxicamente, ao coñecemento que se xenera nas aulas, ao coñecemento que se xenera nos laboratorios, digamos que é ese emprendemento que ten unha base tecnolóxica, unha base de coñecemento. E por iso puxéronse en marcha
iniciativas que a mí me parece que teñen moito valor, proxecto Uninova, proxecto Unirrisco, para favorecer que as ideas que xurden, o coñecemento que se crea no ámbito da universidade, poida dar lugar a empresas que poidan convertir ese coñecemento en riqueza e que poidan servir, en definitiva, para mellorar tamén a condición de vida das persoas. Pero tiñamos tamén claro na universidade que tiñamos que meterlle tamén a esta aposta polo emprendemento unha visión en femenino. Por iso, fai 14 anos, se non lembro mal, xurde o programa Woman Emprende, que no ano 2011 se converte en este programa Innovatia 8.3, e Eva, que está aquí connosco, é quen está liderando e liderou esta aposta polo emprendemento con perspectiva de muller, e eu síntome moi orgulloso de que este programa que xurdiu na universidade para promover o emprendemento femenino de base tecnolóxica sexa hoxe un programa que está integrado en prácticamente todas as universidades públicas do país. Iso convertiuse xa nun movimento a nivel nacional e ten, dende logo, todo o noso recoñecemento para que no liderou, que é Eva, e para o papel que podemos xogar aí. E por iso, nos resulta aínda máis ilusionante que se siga contando connosco para, en este caso, colaborar en este programa EMEGA, xa non directamente relacionado co emprendemento ligado ao coñecemento universitario, á base tecnolóxica, pero digamos que as recetas estou seguro que son prácticamente as mesmas. Aquí é moi importante crear esta comunidade de mulleres emprendedoras, crear esta comunidade no que se poidan poñer en común cales son as dificultades, cales son os problemas, pero tamén cales son as solucións. Eu penso que é fundamental este espírito de comunidade que está en estes encontros, que aquí poida atoparse quen está tratando de poñer en marcha unha empresa con quen leva anos funcionando e sabe cales foron as dificultades polas que pasou, que seguramente son similares aquelas polas que está pasando esta nova iniciativa, que poidan darlle consellos, que poidan aprender da experiencia. Dende logo, iso ten moitísimo valor e eu felicito a Consellería por pôr en marcha estas iniciativas e por mantelas no tempo e, ademais, por apoialas, porque hai unha aposta moi importante en termos de apoio humano, de apoio de recursos, pero tamén en termos de diñeiro, unha aposta grande para facer realidade este emprendemento en femenino. Saben que coa universidade van a poder contar para todo o que poidamos colaborar, porque temos claro que esa é unha das funcións que temos. Non só temos que facer docencia, investigación, xerar coñecemento, senón que temos que conseguir que iso sirva para mellorar a condición de vida das persoas, da nosa sociedade, e para iso é necesario que tamén teñamos directamente implicados en proxectos como este. Todo o que nos poidamos facer, saben que contan con ele. E permítanme, neste ano 2021, ter un recordo, xa que falamos de mulleres e de mulleres que loitaron por romper eses teitos. En algún momento eran, hoxe dicimos de cristal, pero en aqueles momentos eran de hormigón armado. Pois que este ano lembremos como se merece Emilia Pardo Bazán. Eu non me canso de traela a colación, porque foi Emilia Pardo Bazán quen en 1910 conseguiu, pouco despois de ser nomeada secretaria de Instrucción Pública, que unha orde ministerial permitise que as mulleres puideran acceder en igualdade de condicións aos estudos universitarios. Houve que agardar ata 1910, 8 de marzo de 1910, ademais unha coincidencia preciosa, ese 8 de marzo que non xurde por isto, senón que xurde por ese movimento de Clara Zetkin e demais, ten un significado enorme na universidade. Na universidade temos outro 8 de marzo. O 8 de marzo de 1910 se publica esa real orden que permite que as mulleres poidan acceder en condicións de igualdade aos estudos universitarios. Pois ben, ese foi, digamos, un gran logro en este avance a favor dos dereitos e a igualdade de dereitos, pero iso non remata aí. Como sabemos, temos que seguir loitando cada día todos para facer esa igualdade formal, convertida nunha igualdade real, que haxa
realmente as mesmas oportunidades, as mesmas posibilidades de traballar, de luitar por un proxecto, de ter éxito e de facer o que cada unha de vós queira facer. E aínda que pasaron máis de 100 anos desde aquela, pois aínda nos queda hoxe camiño por recorrer e por eso siguen sendo necesarias programas como este para, con perspectiva de xénero, pois traballar, en este caso, a prol do emprendemento, sabendo que, ademais, con eso estamos loitando pola mellor condición de vida das mulleres, pero tamén estamos loitando polo país, por mellorar, por xerar riqueza e por mellorar o país, que é unha das responsabilidades que todos temos. Por lo tanto, que estou convencido que así vai a ser, visto o programa, que estas xornadas sexan moi exitosas. Como universidade, xa digo, encantados de poder colaborar un ano máis nesta iniciativa e saben que nos tenen a súa disposición. Moitas gracias. Moitas gracias, reitor. Ten a palabra doña María Jesús Lorenzana Somoza, conselleira de Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia. Pois moitas gracias, Eva. Bo día a todos e a todas. E agradecer, por suposto, especialmente a presencia de Antonio, do rector, e tamén da vicerrectora de Igualdade, por suposto tamén de Eva López, directora do programa Woman Emprende. Penso que especialmente porque, como comentaba o reitor na súa exposición, o programa EMEGA ten unha antigüedade de 25 anos, pero precisamente unha das innovacións e unha das adaptacións que fomos facendo no tempo foi esta colaboración coa Universidade que ten permitido avanzar por unha banda nos coñecementos que son a base de calquera proxecto e tamén na consolidación, no seguimento, na titorización dos distintos proxectos de todas vós. Polo tanto, penso que un punto de inflexión moi importante para a consolidación do programa foi precisamente atopar esta vía de colaboración coa Universidade que, ademais, seguramente que penso que estamos avanzando no bo camiño, imos continuar incrementando e implementando nos próximos anos. Así que agradecer de verdade toda a disponibilidade e tamén que a Universidade, penso que o reitor, a vicerreitora e, por suposto, a directora de Woman Emprende creen no mesmo e, polo tanto, por eso está gañando cada vez máis forza. Non somente creemos nas xuntas, senón tamén dende o ámbito universitario. Ben, creo que este encontro, que xa é o cuarto de todas vos, de todas as que xa vos denominades EMEGAs, é fundamental para darnos conta de que estamos, a través do programa, creando auténtico tecido empresarial galego e tecido empresarial galego feminino. É dicir, falamos de mulleres que lideran empresas e que están realmente converténdose en referentes no noso tecido productivo. As mulleres galegas sempre foron emprendedoras, pero, e o dicía tamén o reitor, é certo que moitas veces no pasado existía unha invisibilidade, non unha masculinización nos proxectos empresariais, e aínda que as mulleres estivesen moitas veces detrás do proxecto, pois existía esa escuridade en canto ao real traballo, que o verdadeiro papel e o poder que tiñan as mulleres neses proxectos. É certo, polo tanto, que houve ese pasado de sombras que estaba marcado por un traballo silencioso, pero, sen embargo, isto foi mudando co tempo ata chegar ás novas xeneracións, e penso que hoxe vos sodes un exemplo disto que estou a comentar. Cando a día de hoxe falamos de emprendemento feminino, temos que ter en conta o crecemento exponencial que ten o emprendemento feminino, especialmente na nosa comunidade. Hai un informe moi relevante que é o informe da Red Games sobre Galicia en concreto, no ano 19-20, analiza todos os territorios, pero o que se refire a Galicia sinala que as iniciativas emprendedoras incipientes e consolidadas de mulleres superan por segundo ano consecutivas dos homes, un 65% no caso de mulleres frente a un 53% dos homes. Galicia somos a 7ª comunidade autónoma máis emprendedora de España e a segunda rexión con maior tasa de emprendemento feminino e que solamente estamos superados por Cataluña. Por lo tanto, estas cifras son mostra
de que a aposta polo emprendemento é un camiño de futuro, é un camiño para construir unha economía transformadora, fornecida por valores como a igualdade de oportunidades entre homes e mulleres e, sobre todo, é o camiño para conseguir unha economía e unha sociedade máis equitativa e máis igualitaria. E, desde logo, que, aínda que, como digo, pois temos avanzado, estes datos pois revelan que estamos avanzando de xeito moi intenso nestes últimos anos, pero aínda queda moito por facer. Moitas destas cuestións e moitas da problemática que todavía queda por facer saían a colación no encontro que tivemos no 25 aniversario do programa EMEGA. Hai outro informe sobre emprendemento feminino que acaba de saír e que se realiza en colaboración co Instituto das Mulleres e sinala un pouco os principais retos ao que se enfrontan as emprendedoras de hoxendía á hora de poñer os seus proxectos en marcha. Estes retos pois coinciden moito, como digo, coas problemáticas que puxestedes vos de manifesto nese acto do aniversario. Falan de a dificultade no acceso a unha financiación temperá, a falta inicial de ingresos ou de aforros, as responsabilidades domésticas e de cuidados que principalmente seguen recaendo nas mulleres e a escasa visibilidade que teñen as emprendedoras referentes ás mulleres, non? Para facer fronte a estes escollos é polo que son precisos programas como este, como o EMEGA. Eu sempre digo en calquera ámbito do que falamos da Consellería que penso que o Goberno, e nós, tanto na área de emprego como a de igualdade, estamos precisamente para apoiar os colectivos que teñen máis necesidade ou máis vulnerabilidade. Se alguén xa por si mesmo é capaz de facer algo, nós non estamos para iso. Estamos para apoiar precisamente nas cuestións que se necesitan fomentar, que se necesitan potenciar e as persoas nos momentos en que así o precisan. Por iso, penso que ten relevancia continuar apoiando este programa porque, por unha banda, está tendo éxito e, por outra banda, implica que dende o Goberno, en este caso en colaboración coa Universidade, estamos apostando porque cada vez existan máis mulleres que emprenden e máis mulleres que sexan referentes para outras mulleres. Nos últimos 12 anos do programa, se financiaron e se apoiaron 1.134 iniciativas empresariais femininas e se permitiron consolidar máis de 2.000 postos de traballo femininos. Polo tanto, isto é o que nos leva a continuar apostando polo programa, os resultados. E os resultados sodes vos. Estes resultados son gracias, todos estes postos de traballo, todos estes proxectos de emprendemento están aí gracias a todo o esforzo que vos fixestedes co apoio, por suposto, que se fixo dende todos os gobernos da Xunta de Galicia dende hai 25 anos. Dende que se constituiu esta Consellería, redobramos o investimento, a min gústame pouco falar de diñeiro, de cifras, pero tamén é necesario. O programa ten que ter cartos para lograr que vos podades sair adiante. Cando chegamos ao programa tiña pouco máis de 1 millón de euros de orzamento, nos orzamentos do ano que ven superará os 4 millóns de euros. É dicir, estamos falando do importe máis alto que ten o programa da súa historia. Se queremos construir unha economía máis próspera, máis innovadora, que permita reducir as desigualdades, é absolutamente necesario continuar apostando pola presencia das mulleres en todas as esferas da vida. Somos a metade da poboación, somos a metade do potencial económico e social e, polo tanto, na sociedade non nos podemos permitir prescindir das nosas capacidades e dos nosos talentos. Outro día escoitaba os resultados dun estudio que dicía que as mulleres españolas adicaban en 2 horas e máis de media en contraposición co home as tarefas domésticas. 2 horas máis que evidentemente restan pois a facer traballos remunerados, a formarse, a facer networking, 2 horas que de algún xeito están influindo na capacidade de desenvolver os seus proxectos as mulleres fronte aos homes. Esta foi a principal dificultade, como dicía, das moitas que sinalaron no encontro do 25 aniversario moitas das EMEGAs, a problemática respecto da conciliación da vida persoal, da vida familiar, dos cuidados dos fillos, das persoas dependentes e as súas actividades profesionais.
Por esta razón tamén temos que seguir traballando nesto, o Goberno temos que seguir traballando nesto, estamos intentando apostar pola conciliación do xeito mellor que podemos e que sabemos, por suposto tamén con cartos, compensando a reducción de xornada laboral, fomentando os programas de corresponsabilidade, e mesmo tamén no programa EMEGA unha das modificacións que se incorporou nos últimos anos vai nunha liña específica de conciliación, buscando tamén que coido que é importante impulsar a flexibilidade horaria, flexibilizar os horarios, as xornadas laborais, potenciar o teletraballo, do cal tamén temos a responsabilidade de sensibilizar e de ir calando pouco a pouco todas estas novas formas de traballar no tecido productivo, nos axentes sociais, nos empresarios, nos sindicatos, non? Temos que continuar tamén, e así estamos facendo, ademais de fomentar o emprendemento feminino, fomentar o emprego feminino. O propio EMEGA fomenta o emprego feminino, porque non solamente, como sabedes, financiamos a persoa, a muller que emprende, senón todos os empregos de mulleres. E así o estamos intentando facer para o próximo ano nesta liña de apoiar os colectivos máis vulnerables que máis o precisan, onde creemos que temos que intervir dende o Goberno. Estamos apoiando especialmente, por suposto, a xuventude e as persoas con discapacidade, pero tamén as mulleres cun programa específico de emprega muller, que, por suposto, apoia os incentivos á contratación nas empresas, pero tamén imos intentar incorporar as mulleres naqueles sectores onde están subrepresentadas, apoiar a formación digital das mulleres no ámbito rural, que é clave tamén para que poidan acadar a súa autonomía, empezar ou consolidar os seus proxectos empresariais. Ben, todo isto que temos que facer, penso que todos os poderes públicos, tamén dende o ámbito docente, como se está facendo, necesita ou precisa de toda a sociedade e tamén de todas vos. Por iso a importancia de eventos ou de encontros como este. É necesario sumar espacios de unión, de formación, de intercambio de coñecemento, de experiencias, de contacto, de acompañamento, porque soamente vos sabedes as dificultades reais en primeira persoa que pasastedes para chegar ata aquí, e pode ser, e de feito é moi útil, compartir esas experiencias e tamén trasladarnos a nós todas as dificultades e os defectos que ten o programa, e que tamén nos temos que coñecer para intentar cada ano ir conseguindo melloralo e ir avanzando, como penso que si se foi facendo, como digo, en todos os anos da vida do programa. Penso que tamén é xusto recoñecervos e felicitarvos por todos e cada un dos vosos proxectos, que teñades claro, porque ás veces estamos metidos no día a día do noso traballo, con esforzos grandísimos, estou segura, por parte de cada unha de vos, pero que estades pouco a pouco, e cada unha de vos escribindo tamén parte dunha pequena historia de avance no emprendemento feminino e dunha Galicia tamén máis igualitaria. Hai pouco saía unha frase da directora xeral de Meta para España e Portugal, Irene Cano, que penso que é unha frase boa para finalizar a miña intervención. Dicía: "Gústame pensar en liderado máis que en poder. É a capacidade de transformar as ideas en realidades e de empoderar a outros. É máis gratificante inspirar cambios que impoñelos." Pois ben, eu agardo que, de verdade, xornadas como a de hoxe, programas como o EMEGA, o traballo de todas e cada unha de vos sirva para seguir fortalecendo ese liderado en feminino, ese liderado en feminino en Galicia. Así que moitísimas gracias, de verdade que espero que sexa proveitoso este carto encontro. Estiven agora vendo un pouco con detemento o programa, realmente moi interesante. Gracias á directora xeral de Emprego, a Carme, a Secretaría Xeral de Igualdade, as persoas da Secretaría que van a intervir nas ponencias, tamén a exposición que ides facer dos proxectos, que penso que seguro vai ser moi proveitoso. Así que nada máis, e damos comezo ao encontro. Gracias, reitor. Gracias, conselleira. Damos por inaugurada este cuarto encontro EMEGA.
no que seguiremos desenvolvendo, como decía a conselleira, o programa. Comentarlle ao reitor e a conselleira que xa as emprendedoras tuveron ao longo da semana unha formación online, que se apuntaron a esta formación e seguiron participando moi activamente 62 mulleres, e hoxe aquí nos acompañan 25 mulleres na sala anexa, pois que as restriccións COVID hai que adaptarse, expoñendo os seus produtos, os seus servizos, con moita ilusión. E tamén comentar que das conclusións da formación hai moito interese en coñecerse unhas e outras e hai moito interese en trazar unha rede. Entón, a titorización que facemos desde a Universidade de Santiago de Compostela terá especial fincapé en xerar esa rede, construíla e que o ano 2022 sea o ano da rede Mega. Moitas gracias.